agora para San Leira, que nos introducirá no apartado, na sección dedicada a Galiza na diáspora, a Galiza na emigración, que é un xeito de exilio. Adiante, San, saúde a terra. Vale, muchas gracias. Bueno, en principio, gracias por la invitación y por permitirme abrir esta nueva agenda con las entidades de la emigración. Este encuentro está promovido desde el concepto de emigración y de exilio. Evidentemente, castelao o galeguismo, a xeración no sería incomprensible sin la presencia y las achegas de la emigración galega que ya no último tercio del século XX se vivió en nuestra tierra. Pero a emigración y o exilio, porque a emigración es una manera de exiliarse, no es solamente un tema do pasado, y de igual manera que no es o galeguismo un tema do pasado. As institucións que agora nos van a acompañar son institucións que teñen fondas raíces no pasado, pero fundamentalmente proxectan a súa acción cara ao futuro. A emigración non pode ser entendida dende Galicia como un niño de votos, o sea, no es un lugar onde hai que ir a la procura de votos. Eu penso que hai que ir a emigración coa idea e coa humildade da aprendizaxe. Aprendizaxe que creo que está marcada pola trayectoria do Centro Galego, trayectoria pasada e presente, unha entidade con moito futuro, a trayectoria pasada, presente e futura do Centro Galicia e do Colexio Santiago Apóstol de Bos Aires, a trayectoria da Federación de Sociedades Galegas, que co seu museo proxecta o noso patrimonio cara ao conxunto da sociedade argentina e cara ao mundo, a modernidade que de unha ou outra maneira representa a agrupación folclórica e cultural Xeito Novo, o Betanzos. Polo tanto, eu penso que, e para rematar, este tipo de eventos deben ser, a partir de hoxe, unha constante. Por qué? Porque os galegos que estamos deste lado temos que aprender moito, moito da emigración e do exilio. Eu creo que este acto, despois da década dos 50 e dos 60, donde o Centro Galego, especialmente a través do Grupo Nós, tivo unha tarefa importantísima para proxectar a cultura galega que aquí estaba prohibida, proxectarla dentro da emigración. Eu penso que este evento, sin lugar a dúbida, é un dos máis importantes. Por la miña parte, nada máis, e agardo que isto se repita ano tras ano.